facilitamos o empoderamento social e económico das mulleres. As cooperativas posibilitaron a igualdade das mulleres nas empresas dende o século XIX. Dende entón, moitas de nós confiamos nesta fórmula como garantía para ter voz e voto. As empresas de inserción promovemos a igualdade de dereitos, de recursos e de oportunidades. Reciclamos e reutilizamos mentre xeramos emprego e aprendizaxe para persoas en risco de exclusión social. Alimentamos a túa saúde con produtos procedentes dunha agricultura sostible. Xuntamos o bo facer de quen nos precedeu coa innovación. Somos garantía de calidade ao tempo que contribuímos á sustentabilidade ambiental e social.